estamos aquí na sala principal, na sala máis grande, que ten a instalación da piscina municipal, destinada a gimnasio. É unha sala de 380 metros cadrados, que agora está baleira, pero bueno, que esperemos que en breve estén funcionando con unha serie de máquinas destinadas, bueno, pois, a actividades deportivas e de saúde. Non é só a única sala que en esta planta -1 está dedicada a gimnasia. Temos dúas salas contiguas tamén, unha de 180 e outra de 135 metros cadrados, tamén destinadas para estas finalidades. Se aproveitou de tal maneira de que podamos gozar destas salas, que poucas instalacións na contorna poden decir que teñen unhas salas destas características. E non solamente nesta planta, sino que incluso na planta primeira se acondicionaron tamén algunhas salas que quedaban na zona de baixo cuberta que tamén poden adicarse a este tipo de usos. O sea, se por algo destaca, aparte de pola parte técnica, esta instalación, é polos espacios non só de natación, sino dedicados a usos deportivos e usos múltiples que ten.